Benvidos, benvidas a unha nova conversa de Orgullo Galego. Estamos xa noutra charla sobre estas quintas xornadas do Entroido de Galiza, unhas xornadas que, como digo, levamos volvendo dende o período da pandemia aproximadamente. Nelas, pois, tivemos connosco a numerosos entroidos, tivemos connosco antropólogos, antropólogas, investigadores, porque un pouco o obxectivo é coñecer esa diversidade de entroidos que temos no noso país, pero tamén entender un pouco pois o seu significado, o papel das súas mascaradas, os ritos, todo o que é a estrutura do entroido, etcétera. E todas estas conversas tédelas subidas na nosa canle de YouTube en distintas listas de reproducción, tamén no iVoox e no Spotify, en formato podcast. Este ano estamos, como digo, nestas quintas xornadas gravándoas e logo subindo, a diferencia dos outros anos que eran en directo online por Twitch. Xa dende a semana pasada temos subidas conversas sobre o entroido de Ribadetea, o entroido de Camba, tamén o entroido da Illa de Ons, o entroido de Cerqueda en Malpica. Estivo connosco a investigadora Nieves Amado para falar sobre as mascaradas do Val do Támega. E hoxe estamos xa emitindo que sería a penúltima das conversas estas xornadas. Hoxe vamos a falar sobre o entroido da Fonsagrada e culminaremos coa última conversa co fotógrafo Roberto de la Torre, con quen vamos a falar un pouco sobre o papel dos fotógrafos e da fotografía na tradición e na divulgación. Pero, como digo, hoxe vamos a coñecer máis sobre o entroido da Fonsagrada, un entroido que está fora, non, pois dese territorio que é Ourense, que é o que concentra moitísimos entroidos. E para iso temos connosco a Lucía Arias e a Marina Rancaño, a quen lle vou a dar paso e vamos a falar con eles un pouquiño pois para saber máis sobre este entroido. Moi boas. Hola, bueno, darvos as grazas en primeiro lugar por estar hoxe nestas conversas, non? Como dicía antes fora de cámara, pois tamén estamos gravando nunha hora un pouco complexa, entón darvos as grazas. Nada, encantadas. A ti. Nada, para comezar, bueno, a primeira pregunta que vos tiña é en que consiste o voso entroido, o entroido tradicional da Fonsagrada, que figuras e que ritos ten, que tradicións ten, cal é o papel destas figuras, etcétera, non? Empezas tú. Sí, bueno. Como queiras. Nós o que facemos no Entroiro é acordamos un día entre, bueno, un grupo de xente do pobo que se queira unir e vamos pois por pobos pretos á Fonsagrada e pois facendo un pouco de festa e vamos de casa en casa pois levando un pouco eso a festa e facer tamén algo de rabiar. En canto ritos e personaxes, pois o máis coñecido que temos é o foliqueiro, que, bueno, levaba un pau con un saco ou, bueno, si un saco con cinza ou cinza, Sí, cinza, fariña, algo que ensucie ao pegar sí, con el. que se chamaba foleco, entonces pois dai o nome. Sí, despois había outras, bueno, eso sería como a figura principal e máis tradicional que caracteriza tanto o entroido de Fonsagrada como tamén de sitios de cerca, ahora tamén creo que o están recuperando en Navia de Suarna. Entonces eso, esa sería a figura principal, pero sí que é verdad que pois outros personaxes do día a día, pois había xente dos pueblos que tamén se caracterizaba deles. Por exemplo, un dos máis conocidos sería o cura, sempre había alguén que se disfrazase de cura, de guardia civil, de médico, entonces pois cada un iba facendo un pouco ao caracterizarse eses personaxes tamén fais como accións que se relacionan con el, por exemplo, de cura, seguramente que santificas a todo o que ves por ali, vas a un pueblo. Normalmente búscase levar música e festa a todas as casas deses pueblos. Según antes, pois, por exemplo, dun pueblo, a xente dese pueblo, pois, movíase polas casas do mesmo pueblo ou dos pueblos de cerca, agora non hai tanta xente, nos están quedando bastante vacíos, entonces, pois, cada ano acordamos como unha ruta, e vamos por eses, escollemos 3 pueblos máis ou menos, e pois vamos por aí, collemos un microbús e pa diante. E aparte, bueno, de todo o que nos estades a citar, tamén, quero dicir, contaba, pois, bueno, co que coñecido en outros entroidos, con un meco, con un boneco de palla, etcétera, quero dicir, non sei se contaba agora tedes ou non. Creo que non hai rexistro de ter nada así, o único, pois eso,
o foleco de palla como figura principal. Sería como como así como tradición do Entroido, sería que o folequeiro ou fuliqueiro, depende de quen lle chame, que iba abrindo o Entroido. Había música, pois o folequeiro sería das primeiras figuras que entraban. Sí. E entendo, entón, que, bueno, igual que outros entroidos, non? Que está vivindo un proceso de recuperación e se perdeu no seu momento, non? Non sei se podes contar un pouquiño máis sobre isto. Sobre isto. Sí, o Entroido como tal, quitando o carnaval que se celebra no pueblo con disfraces menos tradicionales, sí que sufriu un proceso de recuperación. Levamos xa vai ser o terceiro ano. Bueno, sí, foi así un pouco por a xuventude que decidimos volver a recuperalo. E tamén, bueno, axudounos moito a Asociación Andaruxas e Sorteiros da Fonsagrada a que todo isto sexa posible. Creo que nalgún libro se mencionan así detalles do Entroido de Fonsagrada. Non, ahora mesmo non sei dicir nin o título, nin o autor, nin nada, pero sí que ser algúns detalles e eso sí que se mencionan, ou así como testimonios de xente que contaba un pouco como era o Entroido nos seus pueblos. Sí que hai algún libro, pero eso, recuperar, estase intentando recuperar agora máis ou menos como podemos, que cada vez somos menos. Claro. E a xente maior contabos máis ou menos cando desapareceu ou quero dicir, cando foi indo a menos? E os motivos, bueno. Os motivos, os de sempre, cada vez queda menos xente no pueblo e despois sí que un pouco, eu creo que, bueno, non sei de naide que me contase, sí que de cando eran novos decía: "Sí, porque había un home que iba con chocas, que levaba o foleco, que nos daba co foleco", non che establecen como Claro, unha época na que se empezou a perder, pero igual foi un pouco pola comodidade, pois, festexas no pueblo como podes, cos disfraces que vas facendo tú ou que vas comprando, non sei que, pero eso, tradicional non sei cando se empezou a perder. e tamén, quero dicir, que días se celebra o Entroido e si antigamente non tiña máis días de celebración? Bueno, nós este ano ímolo celebrar o 17 de febreiro, si que outros anos estendíamolo a 2 días, pero ao final decidimos reducilo a un, na máis, porque son días moi cansados, ao final vamos andando de pobo en pobo, e, bueno, para poder intentar desfrutalo un pouco máis, reducímolo a un día. Si, seguramente, antigamente, pois se celebraba moitos máis días, pero, bueno, iso, a falta de xente, que ao final as Claro, condicións non son as mesmas, pois tuvémolo que reducir a un só día. Mm. claro, En Villarvián creo que é un dos pueblos que máis entroido tiña e os da súa contorna, vaya, sí que celebraban mínimo unha semana, salían todos os días, pero esos eran pueblos máis concretos, pero antes sí que duraba unha semana mínimo o sí, carnaval, e o bon era, a diferencia da hora era que se celebraba en todos os pueblos. Este ano na Fonsagrada celebramos o Entroido tradicional, pero despois, aparte deso, non hai así, bueno, algún, restaurante ou a comisión de festas que outros ou a mesma asociación outros anos sí que celebraban un concurso, pero nada, eso de un mes de carnaval como pasa en Ourense ou noutros sitios, que xa. va, imposible. Claro, aparte, supoño que, claro, antes celebrabas en todas as aldeas e agora concéntrase máis no núcleo principal, entendo, non? Sí. E un pouco, claro, como levades 2, 3 anos, se non me equivoco, como é a acollida pola xente máis maior? Porque, bueno, un pouco noutros lugares, non, no que tamén hai procesos de recuperación, pois é curioso porque a xente máis maior pois lembra con cariño, é quen o vive máis incluso agora, non? Porque sí que lle lembra un pouco a súa xuventude. Entonces, un pouco a pregunta vai por aí iso, como vedes que está sendo a acollida en xeral no voso pueblo tamén, en concreto para a xente maior, non? Eu penso que é boa a acollida, sempre nos reciben con moita alegría, moitas ganas de que esteamos a recuperar esta tradición. Sí, houbo como un momento que nos marcou, entre comillas, máis ou menos a todos, foi un pueblo no que había unha casa apartada, non sei se nos explica así, un pouco máis Sí, apartada do resto, que estaba como no pico dunha costa, separada do pueblo e todo, e ali vivía unha parella de persoas maiores que non contaban con nós, nin con que fose tanta xente, nin con que houbese música, nin nada. Chegamos alí, despois choraban porque facía muchísima ilusión,
Despois estaban acostumbrados, claro, ao Entroido no que se Fonsagrada era terra de gaiteiros, chegares alí con máscaras máis ou menos tradicionales dentro do que intentamos recuperar, con música en directo, con gaiteiros, Claro. pois, o sea, a acollida suele ser, pois igual en todas as casas. A xente maior vive igual con un pouco máis de ilusión, dentro dos novos é un pouco máis de diversión, pero en general moi ben. Dicen que volvamos o ano que ven, que nos quedemos ali nese pueblo, que non pasemos ao seguinte, así que estamos moi contentas de que sea tan ben acollida, de pasáramos tan ben tamén. Tamén algo curioso, non? E é que, bueno, reflexa esa diversidade de termos que xa recolle, bueno, dicionarios o galego dende hai moitísimos anos, dende hai séculos, non? É que na vosa zona ali, alo menos o termo tradicional é entroiro, con R, non? Sí. Tamén es igual que folequeiro, tamén depende un pouco de quen o diga, porque tamén é verdad que si vas a outro sitio e lle chaman entroido, igual acabas chegando a casa chamándolle con D, pero Claro, sería o tradicional, e o que dicen as persoas maiores é entroiro, igual que de folequeiro, supoño que por un pouco de comodidade ao falar, chámaselle igual que pechamos moitas vocales, pois fuliqueiro acaba sendo tamén o término que se sí. lle atribuye á figura. Que ademais é un termo que creo que é extensible por a vosa zona, non? Porque, se non me equivoco, por exemplo, en Piornedo, en Ancares, tamén usan o mesmo. Sí. E tamén outra pregunta, para, bueno, ir entrando na parte final, non? E é que, sendo unha zona vosa, non, onde o despoboamento pois é moi importante, xa dende hai moitos anos, pero tamén na actualidade, non? Un pouco, quero dicir, como lle está afectando este proceso de recuperación, no sentido de se lle afecta directamente e tamén a vez un pouco que papel ten a mocidade no seu proceso de recuperación. E se vedes, non, como nese marco do despoboamento, no que cada vez queda menos xente, tamén está servindo para tecer lazos sociais, non? O sea, son tres preguntas, digamos, como lle afecta o proceso de recuperación, que papel ten a mocidade, e se pode servir tamén pois, para xerar cohesión social, lazos sociais, etcétera. Bueno, o proceso de recuperación, ao final que haya despoboamento, pois aféctalle, pois como comentábamos antes, en que non podemos facer unha semana de entroido. Entón, pois temos que reducilo e ir pois un pouco como vayamos podendo. E tamén, pois nos pobos hai moitas casas que están pechadas, que xa non queda xente, entonces pois ao final sí que lle vai afectando. Bueno, pois sí. No, nada, da mocidade que, pois, a xente máis no noso entroido como que celebramos tanto a xente máis nova, que dos máis novos, pois, de 15 anos en adiante, máis ou menos son os que participan, hasta a xente máis maior, que, bueno, non hai límite de edad nin pa diante nin pa atrás, pero a xente nova sí que desde a asociación fomos os que intentamos recuperar o entroido, que aínda que aquí somos 2, somos bastante máis xente que intentamos, e para tecer lazos sociais, sirve moito, porque traballando para a súa recuperación somos eso, xente de edad moi variada, que cada un ten o seu punto de vista, preguntamos, facemos, quedamos para facer as máscaras, sobre todo o primeiro ano, porque, pois, non tiñamos moita idea de como se facían, nin que era o máis tradicional, que materiales utilizar. Entonces eso, lazos sociais levámonos cada vez mellor, de non falar moito entre uns e outros, pois porque non coincidimos ou o que sea, pois no proceso de recuperación do entroido sí que nos empezamos a conocer máis e despois eso, chegas aos pueblos e cóntanche a xente, sobre todo a xente maior, cóntache como era, como vive, que ven, que veñades por aquí, porque antes cando éramos novos tamén o facíamos e xa tiñamos pena de non poder volver a vivir o entroido como era antes. Entonces eu creo que sirve moito, que a recuperación do entroido non é solo beneficioso para a tradición de volver a recuperalo, senón tamén a nivel social é moi positivo. Paramos de descoitar agora. Non me escoitades? Agora Sí, sí. agora sí. Ah, nada, un pouco eso, sobre ese proceso de recuperación, quero dicir, eu teña lido algo de que tamén foi partícipe o Instituto aí da Fonsagrada, non? Ou como, quero dicir, un pouco como foi iso?
Claro, desde a Fonsagrada empezouse a investigar, que nos olvidamos do instituto antes, así que perdón, Nada. pero empezouse a investigar así un pouco, non sei se foran as profesoras de galego, non sei exactamente quen foi, pero como desde o instituto a recuperar un pouco como se vestía a xente antes, deixando Sí. bastante de lado os traxes tradicionales. Entonces, pois eso, preguntar nas casas a nosos abuelos, abuelas, pais, máis, todo eso, ou veciños que nos puidesen informar, e preguntar, pois, que figuras había, como se vestían, cual era a tradición que se seguía para celebrar o carnaval, e despois deso, pois, empezouse, non sei en que ano foi, igual hai 3 ou 4 anos, a querer correr entroido, que é un término que se usa para pois, ese momento de ir de pueblo en pueblo, correr entroido desde o instituto. Entonces o día de carnaval fóramos polo pueblo adiante con pois, disfrazados con disfraces feitos de maneira tradicional, que levaba chocas chocas ou cazos ou algo para facer ruido, e pois nada, correlo pola vila enteira. Pois eso, empezou un pouco tamén tanto desde o instituto como desde a asociación cultural e despois, pois, de maneira individual, cada un aportaba como podía. Despois tamén está o detalle de comer e beber, que tamén é moi importante, Sí. Claro. os alimentos tradicionales que se usaban, que no instituto tamén comemos e bebemos o día que o celebramos, e nos pueblos, nas casas tamén nos ofrecen sempre. E un pouco, ora, bueno, este vai ser outro ano, non? Como está sendo, o sea, como vedes vos que vai? Pensades que chegou para quedar, que xa se está asentando cada vez máis e que realmente podemos dicir que aí o voso Entroido, pois, eso, pode quedar para os próximos anos? Sí, eu penso que sí, que cada vez pois vaise unindo máis xente do pueblo, e sí que nótase a diferencia de o primeiro ano que foi máis ben a xente do instituto, e agora xa se vai unindo máis xente pois da Fonsagrada, de pueblos de arredor, e si, eu penso que sí está para quedar. Si, tamén intentamos ter amigos e amigas ou familiares que, aínda que non viven en Fonsagrada, que conozan o Entroido, e aínda que a nosa intención tampouco é que se masifique, que despois cada cousa irá como polo seu curso, pero vivilo de maneira máis tradicional e familiar entre a xente de Fonsagrada, pero con xente achegada, porque ao final é cultura, e aínda que vivas, eu que sei, vivas na Coruña ou vivas onde vivas, se ves o Entroido de Fonsagrada, sigue sendo unha festa na que o vas pasar ben. Porque ademais, bueno, estamos vivindo un proceso, non, de boom de entroidos nos que cada vez hai Mm. máis procesos de recuperación, nos que eso cada vez hai máis xente implicada, xente nova tamén que está axudando a poñer en valor, tamén está nalgúns casos, non en todos, esa amenaza das masificacións, pouco como, quer dicir, como vivides vos este boom de entroidos e pensades que precisamente esa moda, entre comillas, que hai de entroidos, ben levada pode axudar a entroidos como o voso a que, bueno, a que se asenten máis, non? Porque a xente pois quere celebrar cada vez máis os entroidos na súa zona, non? Entón, pensades que pode todo este boom de entroidos axudar tamén a asentarse o voso? Pode ser. Eu creo que desde que se fala así de entroidos, e non só dos entroidos grandes como os de Ourense, que a xente cada vez se interesa máis por entroidos pequenos, Sí, ou que se están empezando a recuperar, que de momento non ten moita xente, pois pode favorecer a que haxa ese interés que noutros igual fai 10 anos empezamos a celebrar o noso Entroido tradicional ou a recuperalo e casi nadie se uniría. E agora sempre se falas do Entroido da Fonsagrada dices: "Ai, pois a ver se me coincide ben, se podo ir, se non sei que, avísame". Entón eu creo que si este boom, tanto como foi o boom da tradición que sigue sendo que cada vez hai máis xente que se interesa por ese ámbito musical e de bailar, pois tamén que se interese polo Entroido é algo moi interesante. Que aínda que non chegue iso a masificarse, pois que conozca un pouco máis de xente que veña a disfrutalo con nos, pois é algo moi bon para todos, basicamente. claro. Sí, bueno, e no noso caso tamén, se masifica de maneira moi grande. Tampouco poderíamos levalo moito a cabo porque ao final vamos eso, de casa en casa, moitas veces Claro. entramos hasta a cociña. Entonces, pois se hai como muchísima xente, pois bueno, mellor sí que unha masificación, pois nese caso podría ser un pouco perjudicial, pero o que dice Lucía sempre que haya xente que se interese está ben. E tamén
pouco como conclusión, non? A xente que nos este a escoitar, pois que quera saber un pouco máis sobre o vosso entroido, onde pode informarse? Quer dicir, tedes algún, pois, en algún panfleto ou algunha as redes sociais, etcétera? Si levamos a rede social, bueno, temos Instagram, que é onde principalmente publicamos toda a información de, bueno, pues temos publicado que vai haber un microbús que vai ir desde a Vila da Fonsagrada hasta o primeiro, bueno, de pueblo en pueblo os que vamos ir. E despois tamén está publicado o número de teléfono no que se poden anotar se queren vir con nós. E este ano faremos, así como peche de entroido, vamos a acabar nun pueblo no que hai un restaurante, entonces iremos cenar alí. Entonces eso, a vía principal de comunicación é Instagram, que estamos, si queren mandar calquer mensaje ou preguntar calquera duda, estamos aí, e despois temos un grupo de WhatsApp no que si se queren integrar tamén poden, pa informarse. Calquera información pode pedirse que dámola sin problema. Pois con esta recomendación, bueno, queda dito, rematamos, darvos as grazas por estar nesta conversa, bueno, parabenizarvos tamén por ese proceso de recuperación, porque sempre é bo, non, que se recupere a cultura, que se poña en valor, aparte aí, bueno, na Fonsagrada, a nivel cultural, pois é unha zona moi activa, non? Como digo, bueno, darvos as grazas e, bueno, e desexar que o voso entroido, pois, que a partir de agora non volva a desaparecer nunca máis e que teña esa continuidade que merece. Nada, Eh, pois gracias a ti gracias e a ti. invitámosvos a vir a todos. Sí. Queda feito o convite. E para a xente que nos estades a escoitar, sabedes que esta conversa está subida no iVoox, no Spotify e tamén no vídeo, no YouTube en vídeo, non? Aí temos todas estas charlas, todas esas xornadas anteriores e sobre temas moi diversos, dende cultura, tradición, mitoloxía, deporte, historia, etcétera. Nada máis, seguimos facendo máis contido e vémonos na seguinte conversa. Chao. Chao.